vamos a empezar, está grabando xa. Vamos a empezar o pleno con un único punto da orde do día, que é a aprobación da participación no Programa Provincial de Cooperación ás Obras e Servicios de Competencia Municipal para o único de Concellos posto tradicional 1-2026 da Diputación da Coruña para o financiamento de gastos sociais extraordinarios. Bueno, nada, simplemente é aceptar os 41.602,35 euros que xa veñen destinados a eso e nada máis. Bueno, a ver, a partir desta do post para gasto social, non sei, aumentou con respecto ao ano pasado? Aumentou algo, creo que aumentou, creo que o ano pasado foron 35.000, de memoria, digo, xa. Creo que foron 35.000 e pico, cerca de 36, por así. Sí. E destinase a gasto corrente, non? Vale, para gasto corrente. Exacto. Porque hai a posibilidade que seña para compra de material ou, bueno, hai varias opcións, non, dentro do sí. gasto social. Este vai toda para gasto corrente. Claro. Non sei se alguén quere. Bueno, pois votamos a favor. E nada máis.